Nós non somos veciños de segunda división, porque sabedes que pasa aquí? Sabedes, porque o dices non toxo, que son xente jubilada e somos das aforas, non somos do centro de Ribeira. E como son xente maior, sabedes que non se saben mover. Pero aquí tamén vivo eu, E eu seime mover, E se teño que ocuparvos o ayuntamiento, con K, eu vou ocupar. Eu tamén. Porque o ayuntamiento é de Así que xojade, botade un pulso e a ver que vos gana. Pagamos os nosos impuestos. Así de caldeados están os ánimos entre os veciños da zona das Carolinas ao inicio do paseo decoroso. Denuncian as consecuencias das obras que se están a executar na rede de saneamento, concretamente no colector próximo ás súas vivendas. Dende que comezaron a principios de agosto son constantes os cheiros nos seus domicilios, que os convirten en ambientes case irrespirables. Temos problemas de cheiros nas nosas vivendas e insalubre, non podemos vivir así. E o Concello sigue sen solucionálo. Aí fíxose un apaño, un bypass e cheira igual. Somos un barrio de segunda división, un barrio no que vive xente maior e que non está no centro de Ribeira. Por iso non somos preferentes para o Concello de Ribeira, que é a administración máis próxima ao cidadán e a que debe solucionar os problemas da xente. Falan desas administracións da Axenda 2030 e aquí estás incumprindo o terceiro e o sexto obxectivo para o desenvolvemento. Saúde e benestar non o hai e auga limpa e saneamento, tampouco o temos. O pasado día 30 mantiveron un encontro con representantes do goberno local que se comprometeron a solucionar o problema no prazo dunha semana mediante a execución dun bypass entre a antiga rede e a nova. Sen embargo, o problema persiste, o que provocou un enorme malestar entre os afectados. Nos dixeron que en todo máis en 7 días, cando tuvemos a reunión, estaría máis ou menos solucionado casi ao 100% con un globo que iban a meter, un globo sonda. Aquí non sabemos se meteron globo sondas ou non meteron, pero aquí non hai maneira de que este cheiro se vaya. E nós vivimos día a día nas nosas casas esta porquería. Dende primeira hora da mañá, os técnicos de Viacua examinaron a rede de sumidoiros detectando problemas nun deles que podería estar ocasionando os cheiros nas vivendas. A primeira hora da mañán viñeron os técnicos de Viacua que aí os estaveron examinando todos as alcantarillas do saneamento, intentando buscar esa causa que non vai a ser que ese incremento dos cheiros pois sea, digamos que, algo alleo á propia obra que se está executando. Entonces, parece ser que hai unha alcantarilla que sí presenta un estado que non é, digamos, o que realmente debería estar cando unha alcantarilla está funcionando ben, e unha vez que se atúe aí e podamos estar, digamos que, comprobar e cotexar cos veciños se eso ten algunha afección ou minimiza esas molestias, valorar tamén outras posibilidades para, digamos que, mellorar a situación actual. A tenente alcalde explicou que tentarán minimizar as molestias mentres duren as obras, cuxa finalización está prevista para dentro dun mes. Mentres tanto, xa se procedeu a adxudicación e contrato do bypass que executará a empresa Nima nos próximos días. Pois o que se fixo foi contratar ese outro bypass e en ese outro bypass está contratado, está adxudicado, o responsable da execución é a empresa Nima, que foi o que fixo tamén xa o primeiro bypass. Herminia Pouso explicou que no proxecto interveñen dúas administracións, Costas do Estado, que traballa no acondicionamento do paseo, e o Concello, que asume a renovación do colector xeral, nun proxecto herdado do anterior goberno local.